A exposición Pobre Asunción xurde non directamente. A primeira idea era facer unha exposición sobre a crónica de sucesos na prensa. Pero o bo que ten poder traballar directamente con prensa, porque a temos aquí depositada, é que no momento en que empezas a buscar información, daste conta de que hai temas que podes tratar, e foi así cando decidimos centrar non na crónica de sucesos, senón nunha crónica de sucesos concreta que era a que afecta á violencia de xénero. A mostra comeza prácticamente no século XIII cun texto literario que é o Cancioneiro da Axuda. Hai unha cantiga bastante sorprendente, tanto estética como polo contido, que fala dunha muller que é ferida e mallada. A lectura predominante hoxe en día é que estamos diante dun caso de violencia de xénero documentada nun texto literario. Temos que dar un salto de 2 séculos, estamos no século XVI, e buscando nos arquivos aparece a historia de Bárbara de Carranza. Bárbara era unha muller ourensán, o que conta Olga Gallego, que foi a que investigou o caso, é que esta muller tiña algún tipo de relación, non sabemos de que natureza, con outro home, foi condenada a morte, pero antes de executarse a sentenza, o marido matouna. O seguinte caso, cronolóxicamente, lévanos a comezos do XVII, é un documento do Arquivo do Reino de Galicia, e é a historia de unha moza que se chamaba Inés, estaba casada cun rapaz de 18 anos da Coruña que era carniceiro, e nunha discusión familiar el clavoulle un coitelo e a matou. Entonces, eses tres son tres exemplos que pusemos antes do nacemento da prensa, para ter unha perspectiva o máis ampla posible do fenómeno. As primeiras noticias de violencia de xénero na prensa galega comezan a mediados do XIX. A prensa galega comeza en 1800 e temos un período de 50 anos donde prácticamente non temos noticias. Hai unha noticia illada dun crime en Reus, pero o primeiro caso que temos documentado lévanos a 1847. É un caso bastante curioso porque non temos unha documentación directa. Temos unha polémica que tivo lugar en Ourense a finais do XIX por unha condena a morte. Entón, por ese motivo, porque un movimento solicitando o indulto dun reo, enterámonos de que en 1847 en Ourense un home fora condenado a morte por matar a muller. Da mesma época, en 1848, é o caso da primeira víctima que temos documentada con nomes e apelidos, Joaquina Mosquera, e é un caso interesante por tratarse da avoa de Emilio Pardo Bazán. Estaba casada cun capitán retirado nun contexto dunha discusión na casa en Betanzos, o marido a matou. Despois deso, temos que dar un salto de prácticamente 20 anos para topar outra noticia, e é o caso de Fermín Sierra e a súa muller. Foi o último axustizado na cidade da Coruña, o último condenado a morte e executado, e o foi por un tema de violencia de xénero. Neste caso non está documentado directamente na prensa xeral, senón nun boletín xudicial. Nesta primeira época, o tratamento que se facía das noticias era bastante escueto. É dicir, non tiñan todavía un marco conceptual, non existía tampouco unha crónica de sucesos propiamente dita. Entón, este tipo de noticias, cando aparecían, que aparecían pouco, o facían mesturadas con noticias de contido moi variado. Entón, podías atoparte a noticia de un bautizo e despois a noticia de un crime. Entón, non había ninguna conciencia, nin tampouco un vocabulario axeitado para tratalas. O que se facía era etiquetalas con terminoloxía xurídica, parricidio, homicidio, asesinato, e facíase unha descripción dos feitos e pouco máis.
historia da pobre Asunción, que dá título á exposición, é unha historia un tanto lexendaria. Temos información directa moi pouca, prácticamente unha noticia aparecida na prensa en 1891, e despois pobre Asunción desaparece dos medios. Asunción González era unha moza de 16 anos que estaba o día do descendemento en Ourense na Praza Maior e caeu morta dun disparo. O disparo fora feito por un tal Juan González, tamén de Ourense, que aquí comeza o que sería a tradición oral, parece ser que fora un pretendente de Asunción. Asunción, a súa historia prácticamente caeu no esquecemento e era coñecida sobre todo por unha lápida que hai no cemiterio de Ourense, en San Francisco. Esta lápida fora encargada por outro Juan, que fora, e aquí non se sabe ben, si fora mozo, xa non o era naqueles momentos, ou aínda era o mozo da Asunción. Hai dúas tradicións distintas en Ourense. Asunción, a historia de Asunción, comezou a aparecer na prensa en Ourense nos anos 80, e nas dúas últimas décadas Asunción é un símbolo en Ourense da violencia de xénero. Proseguindo coa mostra, a finales do XIX atopamos un curioso vínculo entre literatura e violencia. Non é tan curioso se pensamos que hoxe en día estamos afeitos a relacionar televisión ou videoxogos con violencia. Pois a televisión ou os videoxogos do século XIX era a novela e o teatro. Entón, hai, sobre todo en sectores conservadores e católicos, unha crítica á literatura e ao teatro do momento no senso de que daban exemplos perniciosos e eran responsables do que eles consideraban que era unha epidemia ou un aumento nos casos de violencia. Non sabemos se os casos de violencia realmente aumentaban ou era que a prensa prestaba unha atención que antes non prestaba a este fenómeno. Si é certo que cada vez hai máis noticias desta temática e que este aumento das noticias viña envolto nunha polémica entre defensores e partidarios da nova literatura. Os detractores, pois, era, por exemplo, o Arcebispado de Santiago. No Boletín Oficial Eclesiástico do Arcebispado de Santiago faise unha crítica bastante rotunda da novela Os Miserables e hai outros autores católicos nos que o teatro é a principal causa do aumento do que eles chamaban crimes pasionais. Pois José María de Chávarri Vivanco, que foi un catedrático tradicionalista e carlista, publicou unha obra que se chamaba Teatro e Moralidad, e aí fala de cousas como el teatro escuela de costumbres, la inmoralidad en el teatro, teatro pornográfico, el teatro y la mujer. A visión contraria, neste caso, estaba representada por Emilia Pardo Bazán. Emilia publicou unha serie de artigos que despois apareceron en forma de libro, La cuestión palpitante, e o que ven dicindo é que a literatura, sobre todo que era a polémica en torno á literatura realista e naturalista, tiña que mostrar a realidade tal como era. A última década do XIX é importante porque vai aparecer un concepto que está en uso hoxe en día. É o clixé do crime pasional. Ata este momento que tiñamos era un enfoque casi arqueolóxico do tema, pero agora entramos no que foi durante 100 anos o enfoque tradicional da violencia de xénero. A idea do crime pasional ven de Francia e as primeiras referencias que temos na hemeroteca a ese clixé de crime pasional aparecen en escritos de Emilia Pardo Bazán. A Bazán tiña bo coñecemento do que era a realidade francesa do momento e viuse envolta nunha polémica por un crime pasional.
o caso do pintor Luna, que foi un pintor hispano-filipino de finais do XIX que matou a súa muller e a sogra en París. O caso foi, naqueles días, bastante polémico e a Pardo Bazán tomou partido e no escrito que publicou na prensa en varios xornais sobre o caso de Pintor Luna é donde atopamos por primeira vez o concepto de crime pasional. Nos primeiros anos, crime pasional era unha etiqueta para falar de certos procesos escandalosos que sucedían en Francia, pero en 1896 aparece na prensa galega por primeira vez unha noticia titulada como crime pasional. É unha historia de violencia de xénero en Ferrol entre unha rapaza de 14 anos e un noivo que tiña. A partir deste momento, crime pasional vaise converter na fórmula máis habitual para titular este tipo de noticias, aínda que todavía naqueles días soaba un tanto foránea e extraña. Nas primeiras décadas do século XX atopamos certa toma de conciencia respecto deste problema, do problema de violencia de xénero, e comezan a aparecer espallados no tempo unha serie de artigos no que se critica a violencia de xénero. Destacamos un publicado por Blanca de Acevedo en El Compostelano en 1924 que ten como curiosidade o emprego do adxetivo feminicida 50 anos antes de que empezara a ser un termo de uso habitual no movemento feminista. A finais do XIX, a técnica do fotogravado vai permitir publicar fotografías nas revistas ilustradas. Ata ese momento as revistas viñan ilustradas con gravados e agora aparecen por vez primeira fotografías. Isto para nós é interesante porque neste tipo de revistas, que era unha revista destinada a un público urbano, burgués, que falaba sobre todo de cousas como a familia real, o teatro, os espectáculos, van a aparecer de cando en vez noticias sobre asasinatos e crimes. E aparecen ilustradas con fotografías. Estas fotografías son as primeiras imaxes nas que temos documentadas víctimas de violencia de xénero. Unha das revistas destacadas da época foi Mundo Gráfico, era con blanco e negro das revistas que tiñan máis tirada naqueles momentos, e Mundo Gráfico comezou a incluir unha sección de crónica negra. E son estas seccións onde aparecen fotografías das víctimas e dos victimarios. Durante o franquismo constatamos unha certa tendencia na prensa a non cubrir demasiado as noticias de violencia de xénero. Probablemente era debido a que queríase vender a imaxe de España como un país de valores tradicionais. Normalmente este tipo de delitos ou non aparecían en portada ou tiñan un tratamento, unha cobertura moi limitada. Entón, neste contexto, resulta bastante curioso o asunto dun periódico, máis ben un semanario, El Caso, que empezou a editarse nos anos 50 e rapidamente se convertiu nun éxito, nun fenómeno editorial. Trátase dun tipo de xornalismo claramente sensacionalista e o que resulta sorprendente para nós é o uso que se facía deste tipo de crimes. É evidente que a intención deste semanario era vender, pero ao mesmo tempo o que temos é unha documentación de primeira man dunha serie de delitos que apenas eran cubertos na prensa, chamemos, convencional. No caso de El Caso, un crime de violencia de xénero era sempre portada, e era portada coa foto da víctima. O mesmo crime, a cobertura é a do periódico local, e sí que aparece en portada porque se trata dunha noticia local de Ourense, pero dun xeito bastante máis prudente. Pareceunos interesante
que un dos apartados da mostra falara de a violencia de xénero que padecen colectivos vulnerables como das prostitutas. O tratamento que fai a prensa foi cambiando ao longo do tempo. Nas primeiras décadas do século, cando aparecían noticias deste tipo, normalmente ocultábase a ocupación destas mulleres, e empeza a ser algo do que se pode falar abertamente pois nos anos 70 tamén con El Caso. Xa empezamos a ter portadas nos que as chicas de club aparecen, e desde este momento a prensa vai facer unha cobertura bastante máis directa. Na prensa actual temos casos bastante chamativos, como foi o do Chucán, e trátase de un tipo de crimes, moitas veces crimes en serie, que son especialmente frecuentes neste colectivo. Se queremos falar hoxe en día da cobertura mediática que ten a violencia de xénero, temos que falar da figura de Ana Orantes. A morte de Ana Orantes en 1997 supuso un antes e un despois no tratamento xornalístico. Hoxe en día temos manuais como este, Medios de Comunicación e Violencia de Xénero, editado pola Xunta de Galicia, e existe a conciencia de que a prensa ten que facer un tratamento diferenciado e libre de todos os clixés que temos visto nesta mostra. Hai que evitar cousas como crime pasional, hai que evitar tópicos como o tema dos ciúmes, e intentar que a información que se dá sexa o máis obxectiva posible.